por estas portas levan pasado décadas de xeracións coas mochilas ás costas. Desta imaxe a estas fotos pasaron 50 anos. Son algúns dos primeiros alumnos do Colexio de Bamonde que este ano está de aniversario. Amparo veu crecer aquí a moitos nenos como a mestra. Durante a súa etapa docente chegou a exercer como directora. Estuve aquí 38 años ejerciendo en este colegio. Mi experiencia fabulosa, tanto es así que me vine a vivir aquí cuando yo no soy de aquí y mi marido tampoco era de aquí. Mis hijos todos vinieron a este colegio. Toda unha vida tras estes barrotes que lembra con moito cariño. Non tuve netos dos primeiros alumnos por casualidade. Unhas das súas alumnas foron Paula e Silvia. Ríen mentres lembran como xogaban as palmas nestes chanzos de nenas. Éramos todos amigos, todos xogando por aquí, un montón de pequenos, de Pígara, Soexo, Bamonde, Pacios, Bóveda. Pois a nivel de cando estábamos nós de pequeniños, pois que che vou contar, podían ser un montón de anécdotas do ben que o pasábamos, do familiar que era todo, e por eso nos queríamos eso para o noso fillo. Un cole familiar, non masificado. Agora son as nais que se despiden cada mañá dos seus fillos ás portas do centro, algo que podería cambiar por un posible peche. Dame moitísima pena que a nena teña que marchar para outro cole. E agora empezan a desmantelar todo, que si o colexio, que si o médico, que si acaban de cerrar a única sucursal bancaria que había, e foi en plan, vimos para o pobo desaparece. Polo momento non hai nada oficial, pero os que tentaron matricularse para o vindeiro curso non puideron. Son bastantes nenos como para pechar un colexio, que fai falta menos de 6 nenos para pechar un colexio, e nos, temos 30, quero decir. Entón, como salían 3 ou 4 nenos po instituto, entraban outros 3, estábamos moi contentos porque podíamos manter o número. Con este vídeo viral, escolares están a clamar polo seu cole. Señor alcalde, déxenos vivir, estudiar en Bamonde. Porque 50 anos de historia dando vida a esta parroquia rural, custa velos esvaecerse. Para min é unha satisfacción velo surxir e agora doime moitísimo o que parece que as autoridades deciden facer con el. Unha celebración agridoce que esperan remate con final feliz. Se non conseguimos que non peche o cole, a celebración sí que intentaremos que seña polo alto, claro, respetando as normas co COVID. Hai unha luceciña na vela para que isto poida seguir aberto e seguiremos loitando para que non peche. Nesta loita contan co apoio de institucións como a Deputación de Lugo, que levará ao próximo pleno provincial unha moción para pedir á Consellería de Educación que garanta o mantemento do centro. Un compromiso coa historia, co presente, pero especialmente co futuro de Bamonde.